Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. E un día máis, sempre ben acompañado. Que tal, xentiña? Así me gusta. Con ganas de empezar? Eu no traballo vexo moito como afectan as enfermidades cardiovasculares na vida diaria, o que limitan e bueno, cales son os remedios que temos para intentar combatilas. Pois facer unha actividade de forma regular o que fortalece a musculatura cardíaca, ademais de mellora a circulación e reduce a presión arterial. Teño o meu pai que lle deu un infarto, estoulle encima aí para que faga deporte, pero tampouco é que me faga moito caso. Outros dos beneficios que ten é que reduce o colesterol malo, aumenta o colesterol bo e ademais pois, reduce o risco de sufrir un infarto ou outras enfermidades cardiovasculares. Dibuixando círculos, suave, eso é, hacia un lado. Iso é, movimentos curtos, cambiamos. Iso é... Como estamos de ánimos? Ben, cheos. En a casa, imos ahora cos brazos hacia adiante, dibuixando círculos. Imos aí ampliando ese rango de mobilidade, un poquinho máis de amplitude. Eso é. Cambiamos ahora o sentido. Alguén máis nota que na clase anterior fixemos halteres? Porque os meus sombreiros están en modo... Notades nos sombreiros? Notase, Un poquinho notase. cargado? Sí. Bueno, Notamos, é normal, notamos. é normal. Eso é que traballamos, é normal. Hai veces que, bueno, pues queda un pouco resentido, pero é o que hai. Abrimos e cerramos. Para non mancarnos precisamente, facemos isto, mobilidade, quecemento, porque senón se vamos aí modo besta, acabamos lesionados, vale? Imos agora cas pernas, aí dibuixando aí uns semicírculos amplios, eso é, nun sentido. Cambio. Aí, como andamos de equilibrio aí, sin tocar no chan, sin tocar no chan. Bueno, sin tocar no chan. Cambiamos de perna hacia fora, que é máis fácil. Ou a mí, polo menos, resulta máis fácil, verdad? Sí, que é máis fácil. Aí estamos. Aí, gañando amplitude, cambio ahora hacia adiante. Iso é. Xuntamos as perniñas, máis non se onllo, seguimos aló. Estades moi calados, É raro. Algo pasa aquí, algo están tramando. Cando empecemos... Cambiamos, Que digo que cando empecemos... Sí, xa vos queixaredes aí, verdad? É que o título da clase xa avisa un pouquiño do que ven E como é o título? Ahora. Forza, equilibrio e creo que resistencia, dixo. Cambiamos. Ti métete Hacia comigo na dentro. forza. Saberás a que che vou a dar eu no equilibrio. Xa empezan os piques na clase, cambiamos. Isto xa é máis normal. O normal non é estar falando. Hacia dentro. É verdade, o normal non estás falando. O noso corpo é unha maquinaria e hai que manter en forma. É como se temos un coche, hai que levar o taller, hai que pasar a ITV. E nós, co noso corpo, temelo que cuidar. As actividades de pulso activo, ir pasear, calquera cosa que nos fai gastar en movimento pode evitar complicacións. Se algo pode axudar este tipo de clases, este programa, e intentando, pois eso, a xente que igual pois non quere ou ten máis problemas, ou xa ten problemas de mobilidade, non? Porque ao final os problemas cardiovasculares pois tamén nos afectan físicamente, pois que o podan facer desde a casa e que saiban que podes empezar en calqueira momento, que o único que non nos fai empezar son as excusas. Moi ben, hoxe temos unha clase especial, hoxe temos, xa como vedes aquí, os fútbol. Na casa, se non tedes, válevos cunha cadeira, vale? Incluso encima da cama. Este solamente hoxe o imos a utilizar como apoio, vale? Entón, hoxe utilizamos o fútbol e tamén os halteres de mans. Imos alá, imos a empezar co quecemento e o que imos a facer é imos a coller neste caso o fútbol, pero vos podedes coller algo con peso sin problema ningún, e o que imos a facer é estendo brazos hacia diante
Eso é. E fago unha torsión do tronco a un lado e acompaño ca mirada. Que te ríes? Que tipo? 30 segundiños, mantendo brazos ben estirados, acompañando ca mirada. Esto de quecemento, de acordo? Iso, Estou imaginando a xente cunha cadeira dun lado. Pou. Foi o estralo por todos Aquí. lados, Eh? Poden coller algo que pese pouco ou sin nada mismo. Últimos segundiños. Moi ben. E agora o que imos a facer é o seguinte. Separamos as pernas, levamos a pelota arriba, collemos aire e vamos soltando a un lado. Volvo hacia o centro, mantendo a espalda recta e solto, collo aire arriba e soltamos, doblando dende a cintura. Vaime caer a pelota. Eso é. Mantemos ben estirados. Válenos na casa tamén cun pau da escoba, calquer cosa que teñamos a man, ou senón, sin nada, vale? Sin material tamén nos sirve. Eso, intentamos manter as pernas tamén estiradas, doblando dende a cintura. Imos ir unha vez máis a cada lado. E última. Moi ben, imos a relaxar uns segundiños porque ahora o que imos a facer é dibuixar círculos ca pelota, de acordo? O recordo, na casa, calquera outra cousa, un pau ou algo con un pouquiño de peso, é o que imos a facer, ou mesmo unha pelota se tedes de fútbol na casa, algún neto ou algo, algún fillo, e imos alá e imos dibuixando círculos amplios, vale? Simplemente este movimento aí circular, primeiro nun sentido, imos a ir uns 15 segundiños, eso é, ampliando cada vez ese rango de movimento. Imos a cambiar ahora de sentido. Vaime caer a pelota. Segundo aviso. Aí. Este non tanto, pero sabes con que se me estaba imaginando facer os outros, Noemi? Con Cas cestas da roupa. Da roupa da Tamén, plancha. tamén. Que algo de peso vale, ten, poden agarrar. Exacto. Ou igual estas voltas non tanto, pero os Sí. anteriores. Mira, Últimos podes facer así, segundiños. cunha ventana ao lado, pum. Moi ben, e paramos no centro. É que tú sabes o que pesa eso, porque parece que non, pero é que pesa un montón. E eu iba avisando porque eu iba rousando para un lado, iba rousando para outro, e a pelota esbarando un anaquiño. E digo, bueno, vai caer, e vai dar a alguén, pero... Finalmente, salimos victoriosos. Ahora sí que a pelota o que vamos a utilizar é de punto de apoio. Aquí, unha cadeira ou mesmo na cama, válenos, vale? Entón, o que imos a facer é collemos, sentámonos encima da pelota, collemos salteres de mar na casa, botellas de auga, cartóns de leite, saco de patacas, o que teñades, vale? A man. Entón, o que imos a facer é o empuxe militar. Colocamos os brazos nesta posición, formando un ángulo de 90 grados, cos cóbados e os ombros. Collemos aire nesta posición e... solto arriba, vale? Inhalo, xunto escápulas e subo. Fixadevos, os halteres de mans baixan hasta a altura das miñas orellas, non máis. Imos a facer 10 repeticións. Eso é. Elevo. Manteño a espalda recta. 2 máis. E unha última. Perfecto. E relaxamos aí a zona dos ombreiros. Como estamos, Estrella, que che vin aí unha cara ahora de... Me cache na mar. Crac, non enferruxada, de aquí arriba, Entón, claro, cando facemos así para atrás, a mí non me dan os brazos, que queres que che diga, faigo hasta onde poido, porque tampouco me vou mancar para quedar ben, porque senón... Imos a seguir traballando esa zona, vale? Zona de ombreiros e trapecio. E agora o que imos a facer é unha elevación lateral. Brazos semiflexionados, acordámonos, non subimos máis da altura dos ombreiros, espalda reta, collo aire, elevo e facemos aí unhas 10 repeticións. Van 2, 3, 4, 5, 6, van 7, 8, 9
E 10, moi ben, relaxamos aí ombreiros, cervicais, movemos aí, facemos uns poquinhos círculos, suave. Se houbera un poquinho máis de peso, sí que lle houvese metido un poquinho máis de peso, pero se non, así tamén está ben para facelo con calma e tranquilidade. E agora estuvemos traballando zona de ombreiros, zona de trapecio, imos a deslizarnos un pouquiño pola pelota e imos a traballar sobre todo a zona do peito e dos tríceps, vale? Imos a facer aperturas de peito. Entón, o que vou a facer é, deixo e desplázame un pouquiño, apoio ben a zona lumbar, o abdomen sempre activo, vale? Xa está traballando, xa nesta posición xa temos que notar como está activado, de acordo? Entón, apoio, abrimos os brazos, isto podemos facer mesmo na cama, collo aire e xunto arriba. As palmas miran hacia o teito e xúntanse arriba mirando unha a unha. O sea, míranse os halteres demais, míranse o un a outro. Aí, cuidado con esa tensión nas cervicais. Miramos hacia o ombligo, se queremos, ou hacia arriba, hacia o teito. Non mantemos esa tensión. Non é o traballo de cervicais, vale? É de peito. Van 8, se non me equivoco. Van 9. E van 10. Volvemos hacia arriba. Volvemos a posición. Notaste o traballo no peito? Como se abre aí? Sí. Sí, verdad? Un pouquiño. Moi ben, o que pasa é que o tanto haltere xunto, tanto tronco superior xunto, vou ter que falar con ele para decir, Edi, arriba, abaixo e no medio, arriba, abaixo e no medio, porque sí que noto cando van 2-3 clases seguidiñas con halteres, nótanse. Ahora, outro traballo de peito e de tríceps sobre todo. Isto é o, como se chama normalmente, press de banca, empuxe, vale? Empuxe hacia arriba de peito. Entón, volvemos a deslizarnos. Colocamos os ombreiros, o sea, os cóbados á altura dos ombreiros formando un ángulo de 90 grados, vale? A vista hacia arriba e collemos aquí e empuxamos. E xuntamos os halteres arriba. Van 2. Mantemos o abdomen activo. Apretamos, soltamos o aire e levo o ombligo hacia dentro. Cantas van? 5. Digo vos a rima? Van 8. 9. E 10. E volvemos. Moi ben. Eso é divertido, isto quitános a xente. Porque eu vexo que aquí veñen as pelotas e todo o mundo se pon a saltar nelas, Porque o neno que levamos dentro non morre nunca. Xa traballamos deltoides, o sea, os ombreiros, trapecio, peito e tríceps, e ahora imos a facer un traballo específico de abdomen, vale? Do reto abdominal, que ven sendo o cruz de toda a vida, os abdominais de toda a vida. Entonces, imos a deixar nun momento, imos a deixar os halteres a un lado, que non nos molesten a hora de realizar o exercicio, e ahora ímonos a deslizar na pelota, imos a colocar as mans atrás, mantendo sempre a zona lumbar en contacto que a pelota. E na casa tamén podémoslo facer, se che digo, mesmo na cama ou nunha colchoneta. Collemos aire e soltamos, flexionando o tronco hacia diante. Collo aire e solto. E vou apoiando vértebra a vértebra hacia atrás. Recordo, as mans están aquí simplemente para apoiar a cabeza, non para tirar do pescozo hacia nós, vale? Ese queixo que non este mirando hacia o peito, que non este aí pegado ao peito, simplemente de apoio. Van 5. Abrimos ben os cóbados. Imos apoiando ben as vértebras. 8, se non me equivoco. 8. Non. 9. 9. E 10. E imos ca última. E 10. E vamos aí a tocar. Imos a relaxar uns segundiños aí nesa posición. E imos a tocar un poquinho aí a zona do abdomen, aí un masaxe. Os abdominales ben, o que pasa que o pescozo estaba aí como de lagartixa, non sei, non sabía moi ben onde poñelo, se para arriba se podía apoiarme, porque estaba super cómoda, dixen, se estou tan cómodo igual non é así, pero, bueno, eu iba mirando, bueno, solo 10, fui librando así. Moi ben, golpeamos aí un pouquiño e ímonos incorporando pouquiño a pouco, ímonos a volver a sentar na pelota. E ahora, quédanos por traballar
os bíceps e máis os tríceps, vale? Imos a facer, ora, collemos os halteres nesta posición que estamos sentados, mesmo nunha cadeira, os antebrazos miran hacia o frente, collemos aire ora e cos cóbados pegados aos costados, flexionamos os cóbados, vale? Collo aire e solto. Manteño a espalda reta. Cada vez que elevo os halteres, ombligo hacia dentro. Eso é. Traballo específico de bíceps. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. A ver, non é que non me guste entrenar o brazo, pero que sí que doume de conta, pois que eu xa ca edade que teño, pois as cousas empezan a afloxar e a ningunha nos gusta que estén os brazos aí colgando, non? E estas clases, dende logo, estou segura que na miña franxa de idade van dicir por que tanto brazo? Pois porque aflouxas a cousa e fan falta os brazos. Relaxamos un pouquiño, como ides? Vexo-vos moi ben, verdad? Sí. É verdad, estamos aí, estamos activos, xa estamos en forma, xa nos queda pouco, vale? Divinos. Divinos. Divines de la muerte. Ben, ora, imos a coller os dous halteres, imos a xuntalos, aquí atrás, imos a xuntalos, imos a flexionar os cóbados que estén preto da cabeza, sin que se abran, vale? Preto da cabeza, collemos aire e ora o que imos a facer, traballo de tríceps, solto. Inhalo e soltamos arriba. Fixadevos que non se abran eses cóbados, sempre cerquiña da cabeza. Van 3, mantendo a espalda reta. Van 4. 5. Eso es 6. 7. 8. Tira a espalda, Tira. 9. E 10. Moi ben. Deixamos ora os halteres ao lado. Imos a pasar agora os estiramentos, vale? O que imos a facer agora, imos para relaxar esa zona da espalda, imos a cara adiante, apoyamos cabeza e o corpo na pelota, imos hacia atrás buscando eso, que esa columna se relaxe e deixámonos aí caer. Aí isto é algo placentero. Bueno, non sei que decirche. Para min, sí, desde logo. Pues Para mí, sí, tamén dá Aí gustito. traballo, aí estiramos a columna, esa zona toda da espalda. Aguantamos aí uns segundiños, suave. A mí non me van os brazos para atrás, mas... Telos rígidos aí. Sí. Moi ben, imos ahora a sentarnos outra vez. No Anxo, todo o que teña que ver con estiramento non lle gusta nada. Todo o mundo decía, cando estábamos estirando, que eso era comodísimo. Comodísimo é estar sentado. Pero estar aí que casi rompes a espalda, a min parecíame incomodísimo. Pero máis incómodo do mundo, casi. Collemos os brazos e levamos, abrimos as perniñas un pouco e levamos hacia un lado, vale? Imos hacia un lado. Temos que notar aquí como nos tira esta zona dorsal. Cambiamos. Muy bien. Volvemos ao centro. Ahora os sombreiros, collemos o brazo, acercámolo. Cambiamos de brazo. Eso é. Moi ben. E agora, os tríceps. Tiramos do cóbado hacia abaixo. E xa para rematar o outro brazo. Moi ben. E ata aquí a clase de hoxe. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo sempre en movimento, sen presa, pero sen pausa, vale? Moitas gracias, eu son Edio, o teu adestrador, e recorda, mantén o pulso activo.
Moi ben, rapaces. Así se...